Ola a todos e a todas. Hoxe estamos aquí para presentarvos o noso proxecto sobre a diversidade no Milladoiro. E non só no IES, senón tamén en toda a comunidade. Estamos aquí para preguntarlles ás persoas deste lugar sobre se realmente creen que a diversidade no Milladoiro é tan abundante. Parecevos un tema interesante? Credes que de verdade o Milladoiro é un lugar con moita diversidade? O Concello de Ames é un concello moi diverso, seguramente dos máis diversos de Galicia, un concello con poboación de moitos países, pero tamén dispós cada persoa que vive en Ames coa súa singularidade. A ver, non fai falta que vos lo diga eu, estades nun IES que ten, creo que máis de 50 nacionalidades, non? Aquí presentes. E é un reflexo, pois, da sociedade de Ames, non? A día de hoxe temos creo que en torno a un 7% de poboación estranxeira no noso concello, por riba dos 34.000 habitantes, fundamentalmente de América Latina, non só, esa riqueza, esa variedade, esa diferencia se ve na rúa, simplemente con que saias a camiñar pola rúa, non? É verdade que para algunhas persoas eso pode representar un perigo, un risco, unha ameaza, pero para outras persoas temos claro que supón unha oportunidade e unha sorte moi grande. Hai unha gran diversidade en Milladoiro. Se non mal sei, hai 80 nacionalidades en Milladoiro ou unha cousa así, que é unha burrada. No meu día a día veixo bastantes exemplos desta diversidade. Ao ver grupos dun gran número de membros de diferentes nacionalidades, culturas, religións, etc. Sí, creo que existe la diversidad acá en Milladoiro. Sí, porque hai moitas nacionalidades, é moi fácil encontrar xente de moitos países cando saes á rúa sobre. Está presente en todos os lados, tanto en amistades como en gente cercana, en todos lados. Entón, témolo claro, o Milladoiro é un lugar con moita diversidade. Pero unha pregunta, temos claro que a diversidade? Vamos a preguntarlle ao alumnado e ao profesorado deste IES. La diversidad es un concepto simple, pero también bastante complejo para definir. A mí me gustaría definirlo como ser distinto, como algo que no te homologa a los demás. Pues para mí la diversidad es en un sitio que haya muchas personas de distintos lugares y que nos llevemos bien unos con otros. Estar un grupo de personas de distintas culturas juntos, hablando y compartiendo nuestras experiencias. Cuando hay gente no solo das culturas diferentes, pero también los estilos de vida diferentes, incluyendo cultura, religión, cosas así. Gente de distintos países, varias culturas, idiomas, formas de ver a vida, religión, todo eso. Cando nun espazo hai moitas nacionalidades ou orientacións sexuais. Moitos tipos de nacionalidades ou a xente moi diferente entre ela. La coexistencia de personas de diferentes ideologías, culturas que conviven en un mismo entorno y está presente en mi día a día al venir acá al instituto. Para mí la diversidad es un conjunto de personas que puede estar en cualquier lugar determinado, donde comparten, no sé, ideas, culturas ou pensamientos. Agora xa o temos máis claro, pero a diversidade é algo bo ou algo malo? Moitas veces, cando falamos coas persoas de fora, parece que a diversidade é un sinónimo de problema, pero na tribu somos cada un da nosa casa. Agora, parecemos que a diversidade é un privilexio como pensamos nós? Será unha vantaxe ou unha desvantaxe? Para min é unha vantaxe, claramente, non? Non só unha vantaxe, sino que creo que é unha oportunidade, que moitas veces non sabemos aproveitar o suficiente, non? E por eso actividades como esta que estades a facer e outras nos axudan a entender, a valorar e a aproveitar millor o feito de que ser diferentes, ser diversos e pertencer a culturas distintas nos fai a todos e a todas millores e nos enriquece. Obviamente una ventaja, sí, porque tenemos que aprender entre nos. El mundo es así. Creo que en España, especialmente en Galicia, normalmente solo hay gente de aquí. Entonces, cuando hay más gente de fuera, siempre una buena cosa. Claramente unha vantaxa, sempre, sí. Porque eu creo que está ben que convivamos distintos países, sobre todo Galicia é unha zona
que non había demasiada diversidade, e nos últimos anos sí que veo xente de outros países, e eu para min todo que enriquece todo eso, a cidade, a xente, porque sempre nos aporta unha forma de ver a vida distinta. Eu creo que a diversidade é unha vantaxe porque aporta moito ao patrimonio cultural, enriquece moito a cultura e diferentes maneiras de ver o mundo. Para mí es positivo porque hay muchas culturas y cosas que si no somos diversos nos perdemos y yo creo que todas las culturas son muy ricas. Eu opino que é claramente unha vantaxe, xa que é así como evolucionan as sociedades. Vendo desde o punto de vista de outras culturas, podemos avanzar ou incluso mellorar o que xa temos. Penso que é unha vantaxe, porque así podemos ter unha relación boa entre todos no instituto. Eu creo que é unha boa vantaxe xa que ter moitas nacionalidades e cousas que aprender sempre é bastante bo. Conclusión. A diversidade é unha vantaxe para moitas persoas, por non decir todo o mundo. No Milladoiro contamos co privilexio de ter moitas persoas de fora. E isto proporcionanos moitas historias increíbles. A que máis nos gusta saber é como se sinten cando chegan ao Milladoiro. Así que damos pé a estas maravillosas historias. Pues recuerdo mi llegada un poco emocionada por conocer a la gente de aquí. Mi llegada pues fue interesante y alegre porque era la primera vez que viajaba a un lugar, a un nuevo país. Estaba asustado, pero también estaba con entusiasmo porque estaba descubriendo un nuevo lugar, pero asustado porque no conocía tampoco a nadie ni tampoco tenía amigos. Yo diría que la mayoría de personas se sienten emocionadas y felices de llegar acá, no todas, pero la mayoría. Bueno, dentro de lo que cabe se sentirán un poquillo pues, nerviosas a aprender nueva cultura, a aprender nuevo idioma, a venir de afuera pues es normal. La primera vez que vine, nada, me sentía muy alegre de poder sacarme la espina de volver a donde nací, cómo era España, cómo era Galicia, cómo era la gente, ver a mi familia que estaba acá, por supuesto, pero nada, mucho nervio e emoción. Cando chegan ao principio pode custalles, pero se teñen como ganas de encontrar xente e coñecer o lugar, poden integrarse con facilidad, sin ningún problema. Las emigrantes depende de la familia que tengan aquí. Supongo que es complicado emigrar a otro país donde tu familia esté lejos. Y las que tengan otra religión depende de cómo se tome la opinión ajena, pero cada quien es libre de creer en lo que quiera. Para min, o mellor do Milladoiro é a súa diversidade, xa que é moi variada e non é tan, como dicilo, repudiada como noutros lugares, polo menos é o que penso. Yo creo que en otros sitios hay más problemas de convivencia, pero yo aquí de verdad no veo. Yo creo que convivimos todos bien. A ver, yo creo que en Milladoiro se acepta muy bien. Quizás en el rural es más complicado, en aldeas pequeñas. Pero yo creo que sí que en Milladoiro hay más convivencia que en núcleos más pequeños como una aldea, pues así. Yo creo que ahora la gente acepta mejor a la gente que viene. Parece que unha das vantaxes de ter toda a diversidade é que as persoas que chegan síntese máis acollidas. Pero ahora sí, dende a tribu queríamos comentar que non todo é sempre tan bonito como aparece. Non sempre que temos unha cámara diante podemos dicir as cousas tal cal as sentimos. Por iso sabemos que moitas das persoas migrantes ou moitas das experiencias que nos contan non son 100% como nos queríamos que fosen. Por iso aquí introducimos como Blas García e Leonardo Pena contanos as políticas de diversidade do Concello de Ames e explícanos un pouco sobre elas. Nós, por exemplo, o programa máis importante que temos é o programa de conciliación, onde aí tanto as familias como despois os nenos e as nenas conviven xunto e dentro das distintas actividades que temos, tanto en bos días como en tardes como nos comedores, pois facemos actividades onde aprendan a convivir e aprendan a estar xuntos, non? Pero a maiores despois temos programas, por exemplo, de formación, non? Estamos traballando moito na vivenda, pois eso, para que aprendamos a convivir todos, campamentos, bueno, temos unha variedade de programas importantes. O feito, por exemplo, de contar con unha persoa
dentro do Departamento de Servizos Sociais un técnico en inmigración, creo que xa é unha aposta moi importante do Concello de Ames. De feito, en Galicia, creo que só hai outro concello que teña na súa plantilla unha mediadora intercultural, non? Que é na área metropolitana da Coruña. Creo que eso indica manifesto interese, preocupación e aposta pola integración e por traballar a diversidade de forma positiva, integradora, constructiva e que permita que o Concello de Ames sexa millor, máis grande, máis forte, máis comunitario e que a xente se sinta a gusto, non? Cando chega a vivir a Ames. Entón, realmente hai axudas para todo o mundo que o necesita? Porque se é así, é moi sinxelo. A ver se vai ser certo isto de as paguiñas do TikTok. Migrar é unha misión fácil, non é un traballo de xornada completa, nin 24 horas ao día, nin 7 días a semana, como realmente é. Así que vamos a ver a opinión de Leonardo Pena. As axudas para as persoas en risco de exclusión son moito máis limitadas do que a maioría da xente cree. Cando escoitas discursos sobre que chega a xente en patera e lle dan casa, vivendas, un soldo e todo eso non responde á realidade nin de lonxe. Especialmente no caso das persoas migrantes e das persoas migrantes que levan pouco tempo en España e polo tanto aínda non teñen un permiso de residencia e traballo, a verdade é que están bastante limitadas á hora de conseguir axudas ou apoio económico especialmente, non? Por que? Porque a maioría das axudas sociais públicas, sexan municipais, sexan da Xunta de Galicia, requiren ou ben de un tempo de antigüidade, o sea, empadroado en España, ou requiren incluso de estar en situación regular, cousa que a maioría das persoas migrantes que chegan pois non teñen, non cumpren, non? Porque están en situación irregular en España. Xa nos parecía, que día máis productivo, verdade? Pasámolo ben, contamos moitas historias, pero en realidade, para despedirme, quería poñerme un pouquiño seria. Na vida diaria, as persoas de distinta orientación sexual, distinta religión, distintas raíces, viven ataques, e non só nas redes sociais, senón tamén na vida diaria. E isto é un problema que nós na tribu non podemos intentar ocultar de ningunha forma. O Milladoiro non é un lugar perfecto, e iso sabémolo. Pero sí, contamos co privilexio de ter persoas de distinta religión, distinta procedencia, toda reunida nun mesmo sitio. Podemos falar tamén de que somos un lugar co que podemos proporcionar tranquilidade, vidas mellores e, aparte, moita paz. Grazas a todos por acompañarnos no froito do noso traballo. E tamén grazas a todas as persoas que estivechedes presentes no noso proxecto, a tribu do Milladoiro. Eu sonrío e poño fin a esta aventura.